Os portugueses xa poden disfrutar e empezan a disfrutar das políticas progresistas. Estamos moi unidos, Pedro, a Portugal, por moitas razóns. Casi, casi teñen tanta retranca como a nós. Pero estamos moi unidos aos portugueses. E outro día en Verín, hai aquí compañeros de Ourense, Verín está moi cerca da fronteira con Portugal, eu me encontrei con un portugués que se chama Joao, e o da retranco entenderedes. Foi o que nos dixo, ou o que me dixo a min, que Rajoy era o presidente de España e Portugal. Dixo, isto non é posible. Está vacilando literalmente o bon de Joao. E insistía RQR que Rajoy era o presidente de España e Portugal. E eu cando dixen o porqué, porque entendía que houbera un proceso electoral en Portugal, hoxe o primeiro ministro Antonio Costa, como todos ben sabedes, el dixo, porque a Rajoy o votaron españoles ilusos. Sí. No. Non máis. Non máis ilusos. A ilusión e o cambio verdadeiro vai vir da mão de Pedro Sánchez, que será o próximo presidente do Goberno de España. Aplausos.